Estamos moi felices de celebrar un ano máis todos juntos o Día Internacional das Persoas con Diversidade Funcional. Todos baixo un mesmo paraguas, traballando por un mesmo objetivo: impulsar vidas independentes en comunidade. É un día para celebrar as nosas fortalezas e defender os nosos dereitos. Todas as persoas teñamos a condición que teñamos. Debemos vivir con dignidade. Queremos participar de forma activa na sociedade e loitar por estar representados en todos os ámbitos. Debemos fomentar unha visión positiva e realista da diversidade. Reclamamos a inclusión laboral e educativa, con apoios xustos e razoables para todos. Demandamos un apoio integral e real ás familias e persoas cuidadoras. Aínda na actualidade existen barreiras físicas e cognitivas. Por iso, exiximos que se cumpra a normativa de accesibilidade en todos os espazos públicos e privados. Rexeitamos calquera tipo de discriminación e estamos a favor dunha sociedade diversa e plural, con oportunidades para todos. Temos dereito a ter traballo, parella, a unha escola e lecer inclusivos. Queremos disfrutar da vida con total liberdade, que nos teñan en conta. Necesitamos o apoio das administracións para unha sanidade e atención social de calidade. Exiximos máis investigación para facer realidade un mundo realmente inclusivo, con oportunidades para todas as persoas. Unha sociedade diversa é unha sociedade máis enriquecida. Moitas grazas.